teño traballado en temas de desenvolvemento rural moitísimo en Galiza, pero tamén en outros lugares de Europa, como en Irlanda ou como en outros lugares de Latinoamérica e tamén en Portugal. Levo tamén uns aniños que estamos investigando dentro do grupo de investigación que pertenzo ás producións ecolóxicas. Do mesmo xeito que se analiza o potencial que poden ter outros sectores de actividade como o turismo, a industria ou a produción enerxética nas zonas rurales, a agricultura ecolóxica é un sector que ten moitísimo futuro. Solo que no meu caso, esa perspectiva profesional veo tamén influenciada polo tema de ser unha consumidora convencida desde fai moitísimos anos de produtos ecolóxicos. De feito, participei no primeiro grupo de consumo que hubo na miña cidade, era unha das persoas que participaron activamente nel e consumo alimentos ecolóxicos de maneira habitual, porque realmente estou convencida de que estou facendo unha excelente escolla como consumidora. A pesar de que cada vez hai máis persoas que están tratando de facer análisis moi serias que nos permitan tomar decisións sobre os pasos que hai que dar para darle un futuro brillante a este sector, nos falta moitísimo por facer. E tamén entono un mea culpa como parte da universidade. Somos moi poucos os grupos de investigación que estamos traballando en temas de agricultura ecolóxica. Entón nos queda un campo enorme, tanto desde o punto de vista económico, como de técnicas de produción, como de manexos de suelo, como xestión de pastos, nos que temos moitísimo que aprender para ir millorando progresivamente os rendementos, ser máis eficientes en custes desa produción que está medrando a un ritmo importante. Desde a perspectiva puramente galega, temos dúas opcións, porque a demanda está aí. Cubrila nós, ou que veñan outros de fora e que a satisfagan. E non hai máis. Entón, eu creo que desde un punto de vista do futuro das áreas rurais, do futuro e do bienestar do conxunto da sociedade e tamén dos agricultores e das agricultoras, a opción está moi clara. Temos que ser capaces nós de abastecer ese mercado. A cuestión do precio é unha cuestión de percepción. É máis cara unha leituga ecolóxica que unha leituga de bolsa? Eu o dubido. O precio é similar, a cantidade que leva cada bolsa é moi diferente. Se o comparamos coa cantidade de leituga que temos cando compramos unha leituga fresca. Entón, é certo que ese diferencial existe porque son produtos distintos, pero non é tanto como lle parece a xente, e é certo que nos estamos tomando no noso día a día unha cantidade de decisións de consumo de produtos moi caros e que teñen unha dubidosa calidade nutricional, como afirman médicos e nutricionistas.